O presidente da Xunta anunciaba o mércores o peche da hostalería en 60 concellos galegos a partir desta medianoite e durante un mes para frear o avance da pandemia. A medida colleu por sorpresa a moitos locais que xa tiñan as neveiras cheas de produto. Nos cierran tan precipitadamente que hemos hecho compras que después no podemos sacar beneficio de ellas y por lo menos que alguien lo saque, ¿vale? No económico, pero sí social. A hostalería pontevedresa é unha das afectadas, pero están decididos a sacar algo bo deste duro golpe para eles. Por iso puxéronse en marcha para organizar unha recollida de alimentos en favor do banco da Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro. Damos as gracias ao sector hosteleiro da cidade por a iniciativa que tuveron, que realmente para nós é imprescindible. É dicir, ahora mismo estamos atendendo a un número de persoas moi importante, é dicir, xa non me atrevo a decir nin 800 nin 900, porque é que cada día son máis. Por desgracia, isto non ten fin. A entrega está programada para mañá sábado entre as 12 e as 2 do mediodía e as 6 e as 8 da tarde nos locais estafeta na Praza Celso García de la Riega e Mulligans na Rúa Cruz Gallástegui. A campaña está aberta a todo o comercio e, como non, á cidadanía. Nosotros lo proponemos, que somos un grupo de hosteleros, pero también pretendemos que nos puedan ayudar desde el pequeño comercio a cualquier otro tipo de sector, incluso particulares, ¿vale? Cuanto más alimentos recojamos, mayor beneficio vamos a tener y más vamos a poder ayudar. En este momento hay mucha gente que está pasándolo mal y queremos ayudar, nada más.